O Escola de Fútbol de Boiro impúxose ao filial das Celtas logo de remontar un 2-0. Os boirenses afrontan a 11ª xornada no terceiro lugar da Primeira División Feminina de Fútbol. Nova xornada da Primeira División Feminina Arzúa Ulloa, nova vitoria do Escola de Fútbol Municipal de Boiro. As boirenses disputaron un duro encontro ante as segundas clasificadas, as Celtas B, e tras 90 minutos nos que pasaron de todo, este duelo de altura acabou caendo do lado das do Barmanza por 2-3, con remontada incluída. O campo 2 da Madroa acolleu o domingo encontro no que o filial celeste e o Boiro se viron as caras. Os dous equipos ían en prol da vitoria, pero só un deles podía levarse os 3 puntos. Logo dun inicio no que as locais tomaron o mando, todo parecía indicar que o triunfo quedaría en Vigo. No minuto 12, as celtas superaron a defensa boirense para adiantarse no marcador e apenas 5 minutos despois as xogadoras celestes celebraban o 2-0. O Boiro intentou sen éxito rachar a defensa local, polo que se chegou ao descanso sen máis cambios no marcador. O paso por vestiarios revitalizou as boirenses que saíron a polo gol. Apenas pasaba un minuto da hora de xogo cando Antía González conseguía bater a portería local para reducir diferenzas. Ela mesma foi a encargada de poñer as tabuas no 77. Os dous conxuntos buscaron a vitoria, pero caerían no engadido, concretamente no 95 do lado do Boiro, tras a diana de Marta Domínguez. O Escola de Fútbol Municipal de Boiro pechou a xornada no terceiro lugar a un só punto do filial das Celtas. Este domingo as do Barbanza reciben a visita do Calo, 10º clasificado. O Vista Alegre acollerá este duelo a partir das 4:30 da tarde. Tamén continúa a competición na categoría xuvenil. Na preferente, o Boiro volveu a senda da vitoria logo de impoñerse nun duro encontro ao Conxo B. Os pupilos de Daniel Ozores non o tiveron doado e tamén tiveron que remontar o tanto local que abriu o marcador no minuto 25. Sen embargo, a resposta dos boirenses fixose agardar ata a segunda parte e no 48 Raúl Millán non errou ante a meta do Conxo para poñer as tabuas. Xa no 65, Marcos Sacha completou a remontada con 1-2, resultado que se mantivo no marcador ata o asubío final. Novo triunfo do Boiro, que se coloca segundo empatado a puntos co líder, o Calasanz. Este sábado ás 4 da tarde regresa o fútbol xuvenil a Baliño co partido no que o Boiro se mide ao Oral Español B, cuarto do Grupo 1.